Tras varios meses de actuación, o Goberno noiés dá por rematadas as obras levadas a cabo na Albariza, que supuxeron unha mellora importante para este núcleo, coa instalación dunha rede separativa de saneamento, a subministración de auga potable e a conseguinte nova pavimentación dos firmes. Os traballos foron executados pola vía de administración, cos propios fondos municipais, o que permitiu un importante aforro para as arcas municipais. Rematamos a última fase desta obra da Albariza, que consisteu en facer o sistema de saneamento separativo entre a pluvial e a fecal. Este era un punto de vertido importante no río. Por lo tanto, fixeronse unha obra por administración pública, a primeira que se fai dende fai 10 anos, e supuxo un aforro aproximado de 40.000 euros para as arcas municipais. Hoxe van a poñer o asfaltado ao longo de toda a aldea e vaise rematar esta obra que é moi importante para este núcleo. Dende o Concello destacaron a importancia desta actuación, na liña iniciada dende a súa chegada á alcaldía, e ir mellorando os servizos básicos no rural.